a ver. Quiero ver si esta partida entre Lagazos e Main León. A derradeira partida desta primeira fase de Brawl Stars. Que a última partida de Atrapa Semas. Hombre. ¿Qué tal? Un ayudante. Ahora deberías escucharme. Hola, sí. A ver, habla ahí. Sí. Ahí. Vale. A ver. Escoítasenos. Proba Manu. Sí, escoitas. Ahí. Pues comienza esta partida de Atrapa Semas. A derradeira partida desta primeira fase. Entre quen, Manu? Entre... Calzón. Team Lagazos. De Legazo e Main Main León. León. A ver. Vai un pouco mal a wifi, pero bueno. A ver, ¿tú cómo os ves? Team Lagazos creo que o lado azul. Sí. Tenso. Sí.
Bueno, vemos como o Draco se intenta lanzar a por o Bull e termina matando. Ahora vai intentar ir a polo Clancy que termina matando ao Draco. Vale. Vemos que Main León tiene control la zona central de ese spawn. Si, a torreta de 8 bits sempre termina sendo crucial para a partida. Xa me pasou a min na minha partida, pero bueno, non vou comentar moito máis. 8 que Main León. Vemos como xa está na conta atrás. A Colette e o 8 bit termina sendo para atrás. Ainda así, se matan ao Draco, se cancelaría a conta atrás, que non vai ser o caso. Bueno, Que non vai ser. E así le va a primeira partida a Main León. A primeira ronda Sí. desta... Main León. Me leo. Como no están pinchados, se pueden poner aquí. Porque en total se va a pinchar más tarde. Seguimos Bueno. ver. Inicia a partida. Draco utiliza o seu gadget para intentar controlar a zona de medio, ao cal Espera que me quitó. Para que pueda ponernos. Venga, imagen en ordenador. Desde aquí nos miro. Ah, no. Bueno, tranquilo, por el cable. o 8 bit termina outra vez intentando controlar a zona co súa ulti. Bueno, vemos como o Draco presiona o León pola dereita. Bueno, termina sendo asesinado polo Bull. Ollo que lagazos. Xa ten 8 semas. 2 semas para iniciar a conta atrás. Simplemente unha, con que se tire o Draco e intenta facer un pouco de daño. Pero cuidado ca ulti do Bull. Cuidado ca ulti do Toro. Que ven con todo. Bueno, termina 7-4. O Clancy tendo todas as xemas do equipo rival. E 8 bit tendo todas as do seu equipo. Inicia a conta atrás. Ao cal a hipercarga de Bull intenta solucionar un pouco as cousas. Intenta presionar un pouco co Clancy, pero Non cortan, mano, non isto cortan. xa é Non cortan, mano, non definitivo. cortan. É ronda para os do equipo azul. Cal era o nombre do equipo? Team Lagazos. Vale, ten lagazo, termina morrendo Main León, termina sendo eliminados. Pasan a seguinte ronda, amigo. La seguinte ronda. A ver si me pueden pasar o bracket actualizado. Si quieres, ahógates aquí. Que? Fala un pouco máis alto. Sí. Así? Ahí. Vale. Ahí escoito te ven. A ver. Vamos a ver cómo quedan los cuartos de final. Sí, ya. Bueno, viña aquí, así. Mira. Vale. A ver, foto de Caster aquí. Esto es foto para el currículum, ¿eh? Para o currículum, sí, tal cual. Cando pida solicito de traballo, voulle mandar isto. Va a flipar el de recursos humanos del Mercadona. Bueno, definitivamente. Cuando echen un currículum de un rapaz. Un rapaz con que trofeo. ganou 2 Rianxos Gamings está a comentar o que perdeu. Pero bueno. Deixaste este o qué? Non me deixei, simplemente que o meu equipo comeuse moitas balas. Presionaronme moi ben, os do outro equipo espero que non ganen, pero a ver. ¿Con Non qué sei. vas, tío? ¿Con qué vas, tío? Non, xa se largaron. Pouco máis queren facer. A ver si Sí, bueno. Carlos me puede pasar o bracket actualizado. Pero eu non teño link do bracket. A ver
Se poden poñer aí o bracket. Ahora sí, espera que te lo digo. Como? Llámalo. Ya está puesto. Quen contra quen? Vale. Vale. Llámalo. Aquí temos o bracket. A primeira partida vai ser entre Pouco Tolos e Team Flashy. Pouco Tolos e Team Flashy ao escenario, por favor. Por qué? Bueno, a ver, eu que penso que o Team Flash xa... Eu penso que van ser os vencedores polo que os vin xogar antes, xa non só en este torneo sino en anteriores. Terminaron perdendo contra min na final, pero bueno, eu confío en eles. Pero... Ves aquí a flexear. No, a flexear e a falar mal de xente, simplemente. Non vou fazer nada máis. Iso gústame, iso Sí, gústame. home. Team Flashy... Creo que son os da Sí, dereita, os da ¿no? dereita e os... Como se chama? Os Pouco Tolos. Pouco Tolos. Pouco Tolos. Nombre moi original. Pois está na izquierda. Encántame isto, macho. E ti entón xogas moito a Brawler? Non. Que va, deixei de xogar, non? O sea, xa no último mes non xogaba apenas e metime aquí solamente para ganar cartos, non por outra cousa. E cálate o teu pick? O teu pick no Brawl? O meu pick no Brawl. Depende tamén o modo, pero sempre suelo, se é un mapa aberto, sempre suelo coller unha Piper. E se é un mapa onde tens que presionar como unha atrapa-gemas ou un balón Brawl, pois unha Meg, un Grif ou calquer tipo de Brawler así. Espero que non estén collendo isto como consello os que están ahora mismo no escenario, pero Tomando nota, se é un mapa cerrado rico, se non... Puedes responder. A ver. Dime algo. Bro, algo, tío. A ver, imos ver a... Se empeza estos cuartos de final. A verdade, non sei en que modo van a xogar. Non me acordo se tiñan por aquí. Se tiña por aquí. Vou a ver se van iniciando un pouco a partida. Tes por aí o bracket dos cuartos. A ver se poden poñer aí. Podes poñer o bracket? Un momento. Por favor. Saco yo unha foto aí fora. A ver. Spy contra Dark Gathering. Team Heretics, JR, Amparo Armani. Los Brawlers de la Galax. La Y Team Galaxia, Lagazos. Cuidado, Galax contra Lagazos. Bueno, Pouco Tolos non xogou ningunha partida este torneo. Ao mellor son un pouco malillos. As cousas como son. Coñécelos, espero. No, absolutamente non os conozo. Non sei ni como xogan. Vinos antes sentados nas sillas intentando decidir Os picks. que Brawlers utilizar, pero víos bastante flojos, Non é por asustar, ni meter medo, ni nada, pero... Están fríos ao Están final. moi fríos. Non xogaron os octavos. E ver agora como lles vai. Iso notase ao final, Non, sí, notase. Tamén tuveron suerte de ser os únicos que tuveron pase directo, Tamén tuveron moita suerte. Iso é verdade, Sí, tuveron moita suerte. Pero Pero bueno, imos ver se Team Flashy que lle dará... teños ben postos e pode repetir victoria versus os Pouco Tolos. Imos ver en que modo de xogo. Sí, bueno, que me dará a min que meu equipo estuvera xa clasificado directamente para os cuartos. Pero bueno, non tuve esa sorte. Eu creo que foi aleatorio, totalmente No, aleatorio. sí, aleatorio, seguro, inventa. Aquí queremos ver show, amigo. A ver. Bueno, xa espero que estea iniciando. Espero que non haya problemas técnicos ca wifi como me pasou a min. Triste por todo. Faime gracia, amigo.
Quería compartirme datos desde o meu móvil e de repente enterme que o chaval que tiña o meu móvil non estaba. Pero bueno. Terminoume compartindo datos un do equipo rival, que eu penso que a media partida quitoumos. Pero non me fan moito caso. Dirías, amigo. Dirías? No, diría porque na segunda partida, cando lles pillei ventaja, pois xa me empezaba a ir un poquinho mal, Un poquinho mal. Pero bueno, remontaronme, penso que iso merecen. Merecenso. No, non o dices moi convencido. Merecenso. Estiveronme puteando moito de que me iban a ganar e ganaronme. Pero bueno. Echa a culpa ao teu equipo, amigo. No, meu equipo, a ver, xogou como pudo. Estuvo feito á última hora, non practicamos nada. Ah, Pois bueno. está, é o que hai. A ver se se va metendo. E tamén houve aquí uns problemas técnicos con outros compañeiros que non poderon xogar. Vendida, vendida. Por non confirmar a estancia no torneo. Ay. Vaya, hombre. Bueno, a ver se podemos ir comezando os cuartos, porque aínda queda moito. Quedan moitas partidas. E non sei se encontro por aquí o modo de xogo que van xogar. Penso que andaba por Espero aquí. que sea algo mellor que Atrapagemas. Pero bueno, Non te gusta Atrapagemas? absolutamente non. Para nada, As cousas que máis odio. Con atrago tamén. Cal é o modo que máis te gusta a ti? No que é o que xustamente o que toca ahora. Bueno, a ver. Como se chama? Team Toulouse. No, Toulouse. Pouco tolos, pouco tolos versus Team Flashy. Bueno, pouco tolos decidironse por unha ENF que intenta zonear e terminan matando a un integrante do team de Team de Lux Flashy. Flashy. Espero que meu amigo Lux Flashy termine ganando a partida porque juroume que me iba a dedicar se ganaba o torneo, así que Imos ver. Imos ver porque queda... bueno, Quen queda vivo? lánzaselle o Surge. Lánzaselle o Surge, o León está intentando presionar para intentar sacalo do medio. Ah, aquí non te curas, non? Se non recibes dano. Como que non te curas? Os outros modos, se non recibes dano, vaste curando pouco a pouco, non? Non? No, aquí se che quitan daño. Mala mía. Como se nota que é alguén que non xoga bravo, non? Bueno, vemos a un Surge nivel 3 que terminou por presionar ao León e terminou matando. Ala. É o mellor de tres? Sí. Sí, de fin. Pois ollo. Ollo con pouco tolos. Sí, bueno. Intenta... Para Ai, mí un pouco todos os partían como pouco favoritos, pero bueno, estáme calando un poquinho a boca. Espero que o equipo Flashy remonte un pouco, pero Oh, a- ollo. ao mellor o Edgar faise un para 3. Pode facerse un para tres. Pode facerse. Eu no primeiro range que ganei matei-me a 4. A vez. Ollo. Pero non está moita pinta. Onde va? Ronda. Ronda para Team Flashy. Ronda. É unha ronda. Moi ben. Pois xa está. Xa... Rápido Non, rápido xa está. Home. Hai que recuperar o tempo. Se fora así en Atrapagemas xa ganaría eu tamén, pero bueno. E logo, vamos a chamar aos seguintes dos cuartos de final. Ao Team Spike versus Dark Gathering. Spike e Dark Gathering. Como se chamaba este modo de xogo? No que Noqueo. Ok. É como buscar e destruir. Parecido. Bueno, vemos que aquí enfrente dos comentaristas hai moitas personas bloqueando a nosa visión. Moitas personas moi bonitas, moi guapas, pero podían apartarse un pouco. O carne de burro non transparenta. Non, tampouco. Ah, perdón.
Pero un pouco burros sí que parece, ¿no? Estás insultando ao meu amigo Álvaro, por favor, Non, un poquinho sí, un poquinho sí. A ver, A ver... Team Spike, Dark Gathering Despois van meus amigos Amparo Armani. versus Team Heretics. Sí. Vou vos pedir, por favor, Un poquinho de vades, rapidez. vades xogar noqueo. Entón, preparades xa os vosos picks e os bans. Pensade o que queredes xogar, vale? Sí, claro. Para ir máis rapidiño. A poder ser. Non estar media hora pensando en que elegir. Entonces, Para ao final, elixir o primeiro que pensaches. no, claro. Non, eso pusome a min. Pero bloquearme as 4 opcións que tiña. As 4? Sí, sí, tiña 4 opcións e bloquearme as 4. Non, bloquearme 3 e un elegeu no... Elixeron a eles. Elegeu no eles, que era 8 bit, pero bueno. Tiña o first pick. Sí, Hai first pick aquí? Que? Hai first pick? Sí. Cando era en competitivo, sí. Ok. Pois imos ver. A ver se pode comenzar. A mí está aí meu equipo, Cuidado. Esta segunda partida dos cuartos de final do torneo de Brawl Stars. Aquí no Rianxo Gaming. Bueno, De que queres falar, amigo? que quero falar do... Cantos anos tes? 17. 17. Me cachis. Cantos me botabas? 17. A ver, a verdade. Bueno, inicia a partida por fin. Ai, temos partida. É partida, como se chaman estes equipos? Spike contra... Spike versus Dark Gathering. Dark Gathering. Creo que Dark Gathering está no lado vermello. Eu non teño ni idea, pero vamos a comentar neutro. Vemos como lle rompen a parede da Dynamite. Bastante tranquiliño. Bueno. Cuidado coa Mandy da esquerda. E como está presionando ese Dynamite. Ollo, moito dano aí. Bueno. Ai, mai. O Dynamite leva estelar de facer daño coa ulti. Que deberían de telo en conta. Bueno, Shade vai se matar ao Dynamite. Cuidado co Shade, que é o mellor se pode facer o 1-3. A ver se está así. Sí, perfectamente. Matouse outro e faltalle Mace. Por matar. Atravesa paredes ese. Sí. E co ulti pode atravesar as paredes. Se tira ulti e valle directamente, eu penso que o pode matar perfectamente. Vamos ver. A ver. Pechas a zona. Sí. Agora hai que pelexar. Bueno, pois o Shade fixose un pa 3. Ai. Pois Sí. Dark Gathering levas a primeira ronda. Sí, non? Nada, se queixo. Imos ver se Spike pode remontala. Bueno, vamos ver. Cuidado con Messi. Só León. Para Messi. 2-2. Cuidado que hai hipercarga do Shade. Bueno, terminase levando a partida de Dark Gathering. 2-0 para Dark Gathering. Sí, perfectamente. Xa temos a primeira semifinal definida. Sí, sí. E agora sabes quen veñen. Ahora veñen meus mellores amigos. Veñen Amparo Armani Amparo Armani contra versus Team Heretics Junior. Dream Heretics Junior. Veña, que pasen o escenario. Como anima o público, Como anima o público. Veñen 3 menecos contra os que me eliminaron a min. Hai 3. A ver. A ver, os piques que poden utilizar esta xente, eu xa me conozo moi ben a algún deles. Teñen que ter cuidado con Macy, con... Que máis? Con Brock. Con Brock. E con... non sei os mains da Bel. Así que... A Bel é unha incógnita. Non lle sei os mains. Cale a ver, o máis alto de aí. A Bel é o da gorra. O da gorra que está no medio. O que me matou para conseguir a victoria.
O que me matou. Non, eu sei que eles poden perfectamente ganar. Agora que o equipo de Lux Flash xa non vai ganar. Agora, como non ganen eles, non sei quen vai ganar. Pues pode ganar Team Heretics Junior. Quen sabe, pode pasar calquera cousa. Sí, bueno, E aquí perfectamente. estaremos. Perfectamente, A ver. sentiríame bastante mal se eles quedan eliminados. Pero bueno. Porque tamén o que ten gafas, que chama Paul, eu iba a ir con el no torneo, pero decidiu cambiarme, Anda. decidiu cambiarme, polo que ten os pantalóns rojos, decidiu cambiarme. Aí o tes. Pero a ti vendéronte todos, No, macho. venderonme como caramelos, Unha locura. A ver, de que te ríes? Bueno, a ver, vouche Ai, chamar ai. Ángel, sinceramente. Gustoume o nombre de Ángel, así que che vai quedar Ángel. Amigo, es que os poñedes o nome cas letras aí raras. Non sei o que leo, Sí, macho. bueno. O meu nombre penso que está bastante claro. Non sei como me chamastes. Cal era o teu nome? Mano. Manu, pues chameite Manu. Quero pensar. Seguramente, pero escoitei algún nombre que non coincidía, aparte de Ángel. Xa te confundistes nos equipos e ademais confundístete cos xogadores, Un 2 por 1. Parece vou chamar a Hugo. Non me gusta este comentarista. No, bueno, hai que dar ánimo ao xogo. Xa hai pouco público, non sei por que se marcharon todo o mundo. No, Non aquí cada marcharon, non un marcharon. colle, perde a marcha. Andan aí aos lados. En vez de sentarse nas cadeiras. Bueno, espero que animen a A Ángel. no, como a Ángel, Ángel. o equipo de Ángel, como eu animei aos do Rocket League. Imos ca partida. Team Heretics Junior versus Amparo Armani. Bueno, era claro, eu xa avisei especificamente que Paul iba a utilizar Brock, que seguramente iba a utilizar Rico. Vemos como xa están presionando, xa os deixan bueno, nun lado da partida, xa se mataron a dous, e bueno, vas matar agora o último. Isto vai ser rápido. Sí, bueno, Chámase Paul. sí, Paul. Eu chamelle Raúl. Ves, esa non me coincidia. Paul, Raúl e Darío. Darío. Ese le Vemos será. como Paul intenta presionar o Edgar vai intentar saltar. Non o consigue moito. Paul mata o Edgar. Acaba levándose a Roque. Sí, claro. E bueno, se siguen presionando desta maneira, pois en menos de 10 segundos xa é a partida para... bueno, xa está. Pois partida Pois para xa está. Amparo Armani, Moi ben. que pasa a semifinais deste torneo de Brawl Stars. E só queda un partido de cuartos Non, un partido de cuartos. que suban. No, hai que ter cuidado porque Paul utilizou a reina do zoneo xogando en noqueo, entonces pois... Pois. Que suban ao escenario os Brawlers da Galaxia e Team Lagazos. Ten lagazos, cuidado, vayan fuertes. Sí. Eu animei a un ao Rocket League, penso que ao de gafitos que leva unha camiseta naranxa. É verdad. Sí. Xavi, non? Xavi. Xavi e os outros ni idea, non O sea, tires colega do Eric. De que, Eric? Do que gañou o... no. O que A gañou o ver. Rocket League. No. Espera. Sí. Vale, xa me acordei, joder. Pensaba que me estabas falando disto. No. Estaba falando do torneo do Rocket League. Non sei, bueno. Non me E tamén acordo o Eric. do que quedou segundo. Sergio. Non me acordo. Sergio, sí, Sergio. Non me acordo. Es que o Eric era un viciado dos vos, Non teño ni idea, non me levo tanto con él. Ah, Que che diga un de por aí.
Un calquera por aí. Pues, quedan únicamente 4 partidas do torneo de Brawl Stars para definir o ganador. Eu xa teño un favorito, pero mellor non decilo. O digo eu, Amparo Armani. Sí, claro. A min prometeronme que un integrante me iba a dedicar a victoria. Espero que sea así. Pues senón, Imos ver. Vou estar moi enfadado. O que gañe desta partida irá contra Amparo Armani en semifinais. E logo temos a Dark Gathering versus Team Flashy, pode ser? Ou Team Flashy, perdón. Perdeu. Contra Pouco Tolos. Pouco Tolos e Dark Gathering. Cuidado con pouco tolos, Un pouco tolos. Bromeábamos con eles, eh? Sí, bromeamos, subestimámolos, a mira onde están. Pouco se fala. Bueno, a ver se están acabado dunha vez. Empezamos. Veña. Veña, va, un poquinho de intensidade. Creo que están... Bueno, non sei que están facendo. Non sei, unha rodíllase. Están aí co código QR. Eso xa se ten que facer antes de subir ao escenario, por favor. Iso é verdade. Non, certo. Son as 8 da tarde. Vamos un pouquiño con retraso. Vamos. Non sei como andará o torneo de FIFA. Non sei. Estaría ben informarse un pouco. Non vexo a nadie por aquí. Estaría ben informarse un pouco, pero bueno. En fin. Mais penso que xa rematou o torneo de FIFA, verdade? No, seguramente aquí andamos co do Brawl Stars. O que debería facerse aos cuartos, non salindo todos aí, pois senón gastase unha de tempo. A ver, ao final tivemos os contratempos, entón. Bueno, a ver. Se non contas con iso xa. Xa, bueno. Non estaba na nosa man, así que... sí que gañou Team Flashy. Que dis? Sí. Onde está? Seguro. Sí. Sóname que eran os outros, Seguro. Vale. No, pasó Team Flashy, ¿no? Que? Sí, pasou Carai. Team Flash. Ay. Confundime, bueno. Todos No, temos cosas errores, que pasan. todos temos errores. Cosas que pasan, amigo. Va, por fin, veña, va. Última partida de cuartos, espero que os semifinalistas xa se teñan agregados e todo o rollo. Oye, con musicote que... Poña música. Espero que esté todo ben aí. Xa Va, temos partida. Por fin. Non sei que equipo é cal. Brawlers da Galaxia. Creo que son Team Azul. Vemos Deberían como ser. Edgar utiliza o gadget para lanzarse ao Brock, que termina matando despois de conectarlle varios básicos. O Wood lánzase ao Brock, que termina deixando moi baixo de vida. O Brock termina moi tocado 50 de vida, que se cura finalmente. Vemos como solo, como únicamente queda o León na outro equipo, o cal... Se 3 non pa se 1. fai o 3 pa 1, pois debería de ser partida para Brawlers da Galaxia. Brawlers da Galaxia, definitivamente. Levanse a primeira. Cuidado, Cuidado con Brawlers. Levanse a primeira ronda Brawlers da Galaxia. Cuidado que si todo sigue así... Team Lagazos ten que responder. Team Lagazos...
Non os vexo moi fuertes, vexo o Edgar con intencións de lanzarse. Non lle vai salir. Non sei como se chama ese bravo. Bueno, pois termina ganando Brawlers da Galaxia, se non me equivoco. Sentón ni son. Bueno, semifinals. Semifinais, así de rápido, amigo. Sí. Imos ter entón o primeiro partido de semifinais. Sí. A ver se están listos. Team Flash contra... Como se diga ese nombre? Contra os outros. Team Flashy, por favor, ao escenario. Team Flash, por favor. E Dark Gathering, por favor, o escenario tamén. Team Flashy, Dark Gathering, para a primeira semifinal deste torneo de Brawl Stars. Non vexo a Team Flash por ahora. Nos encontro. Non suben aí 4. Ah, bo, vale, xa suben todos. Porque, claro, han luchado aquí, ¿no? Bueno, agora outros 5 minutos esperando. Xa continuará a seguinte partida. A ver se encontro o modo de xogo que van a xogar. De hecho, digo. Por aquí no. Pues non o encontro. Ui. Bueno, veremos agora. A final é a 3 partidas. Dios mío de mi vida. De verdad. Ah, creo Bueno, que ahora toca Brawl Ball. Balón bravo. Balón Brawl. Sí, creo que sí, A creo que ver. tocaba. Bueno, ainda menos mal, por fin daño a Balón Brawl. Supoño que será palco central. Ou... non sei o nombre do outro mapa. Triple drible. Mapa central, eu creo. Palco central. Sí, é o que sempre utilizan. É un mapa bastante cerrado onde Rico funciona moi ben. Donde can é isto? Creo que a final son 3 partidas, unha de Balón Brawl tamén, outra de noqueo tamén. E o terceiro modo non me acordo agora. Pero bueno, de todos modos, aquí temos a primeira semifinal do torneo de hoxe entre Team Flashy e Dark Gathering. Sí, bueno, mentras se están arreglando aí. Que é unha partida? É unha partida, si tamén. Ah, unha partida. Pues... Vamos a esperar un pouco. A ver se non se lle fai de noite a Team Flashy e consiguen ese posto na final. Xa acabar. Ainda non.
Pues finalmente, por fin, estamos. ¿Estamos? Pienso que sí. Tenemos partida. A ver, quiero ver este balón Brawl. Lo que outra vez. Sí, ¿Lo que otra vez? Lo que outra vez. Queren acabar rápido, definitivamente. Pero é outro mapa de Anda. ranqueo. Moi Ok. ben aberto por parte do Brock. Vemos como non utilizan brawlers de moita distancia. Vemos a un Grif, a un Crow e a un Colette. Mientras que no outro equipo sí que teñen algúns brawlers de larga distancia. Vemos como lle pon o emoji do payaso. O emoji do payaso que é xente tóxica. Pero bueno, Unha preguntiña, por que os de Team Flashing que teñen o nome da súa moza ou que? sí, é o que me estuve preguntando cando eles xogaron, porque eu dudo que se chamen Paula, Uxía e Natalia. Eu dudo tamén. Que ao mellor son trans e non sabemos, pero O que dudo é que Dark Gathering acabe levando esta ronda. no, esta ronda xa é moi difícil que se leven. O Grey co suaje. Como xoga Paula, hai outro cuidado como xoga Paula, é unha locura. Cuidado con Paula. Paula xoga moi ben, Xa o decía o mellor amigo. Eu decía unha cousa. Pero mellor non a digo. Oye, porque Team Flashy está nun 3-1 e creo que aquí vai rematar. E aquí remata a primeira semifinal. Temos a Team Flashy na final. E quen sabe? Xoga un pouco, a reorden. Quen sabe se teremos a Amparo Armani tamén. A ver, eu penso que será a final. Se estuvera eu contra os Deluxe Flash, pois ganaría eu, pero bueno. Pero igualmente. Ahora esperar outros 5 minutos a que acaben. Non, non. Espero que Amparo Armani xa se leve bastante preparado. Xa se estou vendo. Amparo Veña. Armani, por favor. Que vayan subindo. Darío, estou che vendo. Amparo Armani ao escenario Ahí va. e Team Lagazos. Cuidado con Paul, que vai se poñar a reina do zoneo. A Jackie, que xa mo dixo ben polo pinganillo antes. Paul, a parte, chamoume únicamente para que dixera reina do zoneo no comentarista, pero bueno, en fin. Ahora vamos pon algo de música, non te esperamos. A ver se non esperamos moito. Xa vai acabando esta xornada aquí no Rianxo Gaming. Xa imos acabando con torneo de Brawl Stars. E temos aquí intimidadores, recaudadores de deuda. Espero que non se xa desde Hacienda. Eu xa paguei todo, creo. Imos ver a ver se a última semifinal do día do torneo de Brawl Stars dá comezo entre Amparo Armani e Team Lagazos. Imos ver. Por fin. Aí. Xa están. Aí estamos. Aí temos partida. A ver. Aí temos partida. A última semifinal do día entre Amparo Armani e Team Lagazos. Lado vermello para Amparo Armani.
Xa vin outra vez que Paul utilizou a Brock. Outra vez. De verdade, Non temos... Estás permitido, entón. No, Paul en un mapa aberto sempre vai utilizar a Brock, por lo que parece. Así que, bueno, vemos a ver co Brawler sí que se lo fai pouco, pero que está máis cheto que Dios. Hemos, ademais, a Darío con a Nani, que por ahora está conectando moi poucas balas. Por non dicir ninguna. Oye que empeza a pechar a zona. Empeza a pecharse o mapa. Sí, bueno. Intentaron presionarlle o equipo... Non sei yo. Team Lagazos. O Team Lagazos. Que bueno, este termina sendo ronda para... Joder. Para Amparo Armani. Para Armani. Ese nombre vai se me acordar toda a vida. Imos a ver se Amparo Armani poñe o 2-0 nesta semifinal. O Team Lagazos consigue Sí. remontar e meter unha rondilla. Non hai que dar ao Team Lagazos por morto porque Amparo Armani dou unha volta a media partida e ao mellor o Team Lagazos pode facer. Sí. Non está aquí. Sí. Sí, amigo. Sí, xa. Vemos a Brock bastante presionado e a ver que fai ali. Isto está máis que decidido. Bueno, xa está final decidida. E aí temos. Non vos ir do escenario que vades volver a xogar. Iso. Xa temos final, amigo. Sí. Team Flashy Team Flash versus contra... Amparo Armani. Sí, bueno, era a final, misma final que o ano pasado, se me meteron no seu equipo, pero bueno, en fin. É o que hai. Este ano non damos a talla. Este ano perdín o invicto. Intentaré ganar o siguiente e retirareme no siguiente. Retirámonos por todo alto. Pola porta grande. Sí, claro. Aí. Bueno, Como Messi. bueno, Quen sabe? Messi non vai ganar o Mundial, Nunca se sabe, amigo. Bueno, si yo paja y Netanyahu, pues hombre, sí. Pois imos. Bueno, Imos con- última partida, por favor, Amparo Armani, máis compañía, ir a Team Flashy. o escenario a ver quen gana eses cartos, que é o motivo polo cal estades aquí, sobre todo o meu amigo Darío, que mo dixo anteriormente. Eu só quero que Paul me dedique si ganas, por favor. Sí, ben, joder, bien. Veña, Raúl. Paul. Raúl, Ángel e Darío. Sí, claro, Raúl, Ángel e Darío van a xogar contra Paula, Natalia, non me acordo o nombre da outra. Ah, é verdade. Certo. Uxía, creo que era. Uxía, definitivamente. Definitivamente. A ver. Este creo que é a 3 partidas, se non recordo mal. Ai, Dios mío de mi vida. Ven aí do baño a estrella do Team Flashy, vai a correr. Tanta aura que sube por aí polo escenario, Dios mío de mi vida. Que mapas? Ei, que mapas? Noqueo e Drawball. Nah, da igual, Hugo. Non te preocupes, Hugo, non te preocupes. Este finalón que imos ter aquí a 3 mapas. Imos merse Team Flashy ou Amparo Armani. Imos con Amparo, non? Ti vas con Amparo. No, eu vou con Amparo, definitivamente. Son meus amigos e teño que apoialos. Pois aí eu... A Bel non tanto, porque temos eu e el unha pequena disputa, pero bueno. Pois eu vou con Team Flashy. Eu vou con Amparo Armani, merece esa victoria. Eu quero que me dediquen.
Non sei de que maneira van a facer, espero que sea de unha maneira moi creativa. Paul? Tendrán algo preparado. No, bueno, a ver, estarían pensando cando baixando o escenario, estuveron media hora a enredar, bueno. Sí. Veremos. Pero para iso teñen que gañar, amigo. No, claro, primeiro a ganar, despois xa é... Contra Uxía, Paula e Andrea. Natalia, Uxía, Andrea non, claro. No, hostia. Natalia. Natalia. Uxía. Natalia, Uxía, Paula. Paula. Ya está. Mira, pon aí, decir. Natalia, Paula e Uxía. Uxía. Ok. Definitivamente. Qué bonito. Vamos a ver. Bueno, a ver. A ver se o público quere sentarse todos nas cadeiras. Sentadevos. A intentar botar un berro. Intentar facer un pouco de barullo. Estou vendo ao que ganou 4 veces o torneo de Mario Kart. Espero que se sente. Está aí. Onde está Edu? Aí tes a Edu. Edu, que hoxe deu unha clase de como se corre no Mario Kart. Sí, bueno, a ver. Estuve bastante disputado. Vamos a ver. No, estuvo igualado. Bueno, Artur ganou a última. Moi merecidamente. Ah, claro, estabas ti tamén. No. Que outro rapaz chamábase Manu que quedou segundo. Sí, claro. Que verdad. Eu só le iba a dejar isto, pero ao final non ganei. Chicas. Non ganei, nin me acerquei a ganalo, pero bueno. Espero que os chavales que me eliminaron terminen ganando, porque senón vou estar moi triste. Espero que Abel, despois de 50.000 horas ao Brawl Stars, termine ganando por unha vez na súa vida. ¿Cuál es su máximo o seu máximo de copas? Ten ahora, 115.335. Cuidado, Lévame 20.000 copas a mí. Vaya viciado. No, tal cual, Intentei no adiantar e el xa, Dios mío, puxe como un tolo, Ai, mai. Bueno, Empezamos esta final de Brawl Stars. mapa bastante aberto, polo que se ve. Team Flash y lado azul. Paula decidiu... No, Natalia utilizou unha meg para intentar zonear un pouco ao Stu de Paul, que era un dos seus mains, polo que me ten contado. Abel está xogando Otis, que é un pick bastante raro. Para este mapa de Balón Brawl. De Balón Brawl. E creo que está bastante fora do meta para utilizarlo nunha final. Eso é o que eu penso. Decisión táctica. Sí, claro. Oye, que sabe Natalia. Non foi gol. O que Pode facer. debería de facer é pasalo a Abel, que Abel cargase ulti para quitarlle os básicos ao rival. Pero bueno, a ver como terminan presionando. Vamos, Team Flash, y hay que salir de ahí. O Team Flash vexo sufrindo moito. Ahora, iso ao que me refería eu, isto vai terminar obviamente sendo gol. Gol. Paul prometeume que lle iba a dar voltas. E lle iba a poñer o emoticono de chorar. Que iba a ter unha oportunidade de gol así, pero bueno, vexe que non fixo. Rompendo promesas. Por favor. Espero que no próximo o faga, senón estaría moi triste. Eu quería chamar a seguridade para que bote estos rapaces de aquí. Non, home, Están molestando. non están molestando para nada. Son uns homes moi guapos. Vale. Xa me distraen da belleza que teñen, pero bueno. Pero non son máis guapos Ca que Abel. hipercarga de Abel, que bueno, terminou fallando un pouco, pero bueno. Hipercarga de Pablo, que termina facéndolle un pouco de daño a Darío. Termina matando a Abel, termina matando a Darío. Todos. Bueno, Paulo está intentando darlle como un tolo a ulti, como se fixara algo. Bueno, faltan solamente 30 segundos para que se acabe a partida. Se isto non cambia, Vai ser mapa. Sí, xa nada.
Vai ser Bueno. mapa. Congratulations ao equipo de Paul. E clava 1-0 Amparo Armani. 1-0 nesta serie final do torneo de Brawl Stars. Pero está a 3 no... Está a 3. Vale. Aí está a 3. É verdade. Guai. Ronda 2 do Balón Brawl. Sí, mapa bastante aberto. Moi aberto, de feito. Está deixando, pero bueno. Vemos como... Cal sería a clave para Team Flashy para meter un gol? Esa é a clave de Team Flash. Meg por medio e pouco detrás. Pero ves que non fan, están xogando por dentro. Ves que teñen moitos golos que fan moitísimo daño, pero que non están aproveitando. Ves, este sería o gol do Team Flash. Gol de Team Flashy. Ves, fixeronme caso. O sea, mira, ahora van ir todos polo medio, que o que teñen que facer é intentar separarse un pouco. Aí agora é onde deberían de presionar, pero Paul impide eso, termina matando a Meg, que esa pérdida vai ser bastante grande porque a Meg é o que termina controlando todo o xogo, pero bueno, a ver que fai Paul. Queres un amigo? A ver, contame. Porque vexo a Team Flashy. Ese Team Flash bastante remontando, colla cosa que me gusta, pero bueno. Eu sinceramente non quero que gane ningún dos dous, pero algún ten que ganar. Entón quero que sea o equipo de Darío, que me prometeu que iba a ganalo. É a primeira vez que xoga, bueno, a segunda, porque no primeiro que xogou terminou eliminado na segunda ronda. Pero sería moi bonito que o primeiro que xogara ben, en serio, creo que termine ganando. Espero que sea así. Imos ver porque quedan 30 segundos. Intenta presionar, a ver, espero que utilizaría a hipercarga neste momento, ves? É hora que debería de facer Paul é intentar ir a polo balón e non ir a pola Meg, porque iso é o que máis que falla a Paul, intentar concentrarse nun enemigo que non ten importancia. Pois quedan 4 segundos, 3. Pero Dous, definitivamente ganou Team Flashy. Están a unha partida, pode ganar o que sea. O primeiro mapa. Paul, relájate, xa che vexo os nervios desde aquí. E Darío igualmente. Darío, non mires para min que eu non che vou xogar a partida. Bueno, ahora vese que está empezando bastante agresivo. Vemos como... Ui, cambiaron de lado. Sí, bueno, intercambiáronse. O que me parece un fallo que Darío fora polo medio, empezando, porque non pode evitar que a Meg suba. E agora vemos como a Bela intenta despejar o máis lejos posible para dificultar esa toma de balón para que marque un gol, pero bueno. Balón no campo de Amparo Armani. Y vamos a ver si Darío puede inventar algo. Inventa, Román. Están básicamente pasando a bola de un campo a outro. Vemos como empeza a tronar a festa na playa. Bueno, non vai ser na playa a este paso. Vemos como Abel intenta marcar gol. Iso non vai entrar. Debería de haberlle pasado a un dos seus compañeiros antes de intentar marcar. Pero o que debería facer Darío é tirarse e que Abel lle apoiase un pouco. A ver se fa. Ves? Oyo. A ver, Paul Caola. Párame. Team Flashy, despexa o balón. Recomendaría a Abel coller o balón, estaría bastante ben. Non quere. Parece que non quere. Espera por Darío para collelo. Quere intentar facer a triple kill para asegurar o gol, pero... Cuidado con Niño, Natalia, madrilla. cuidado con Natalia. ¿Qué Como fue xoga eso? Natalia, El gol de Team marcando Flashy. Natalia.
Paul, non me decepciones. Faltan 30 segundos, Ti estás remontado conmigo cousas peores, Recordo, Por favor. Aí vai, Darío, casou a hipercarga, termina ya pasando a Belka ulti. A ver, pode marcar a Bel. Pasa ya Paul, que Paul termina marcando con ulti. Opa! Moi boa, moi boa. Eu confiaba en Paul. Un eu a sabía un. que iba a facer. 1-1 e 10 segundos. É balón de oro, ¿no? Se empata. Balón de oro, o sea, gol de oro. Sí, bueno, o que me preocupa é tamén porque donde empece o balón é donde empece o balón en que campo estea vai ser no que vai a Ay, marcar. daría o... Será moi difícil ese pase e termina ganando el Club de los Flash. E termina gol de Team Flashy, que se eleva ao primeiro mapa. Ah, é o primeiro. É o primeiro mapa. Pensaba que era solo este. O primeiro... Sí, no sé. Ah, é solo este. É solo este. É solo este. Paundo, Decepcionásteme. damos por campeóns do torneo de Brawl Stars aquí no Rianxo Gaming a Team Flashy. Me madriña. Está, no. Ata aquí. Podría comentar un partido de fútbol peruano. No, non ten pinta, no, chaval, no.